tratar sobre as funcionalidades do PAC e sobre os informes de reservas, vale? Entón, imos comezar primeiramente pola parte do PAC e logo xa veremos, entrando na intranet, os distintos informes de reservas que existen. Entón, eu teño aquí preparado o PAC, vale? Bueno, en primeiro lugar, a URL do PAC de cada biblioteca vai ser diferente para cada centro, vale? A través deste enderezo, os usuarios poderán consultar o catálogo da biblioteca, ver o contido dos boletíns ou realizar buscas para localizar as lecturas que estean a buscar, vale? Entón, calquera persoa pode, se ten este enderezo, pode acceder ao voso PAC, vale? Se ten o enderezo do voso centro, pode acceder libremente, non fai falla ter permisos de ningún tipo, nin ser alumnado, nin nada, se coñecen a URL, un pouco como sucedía en Meiga, non? Entón, poden entrar. Vale, en primeiro lugar, bueno, o lector ou o usuario que vai a navegar polo PAC pode elixir o idioma no que quere visualizar esta páxina. Temos tres opcións, en galego, en inglés ou en español, vale? Se aplicamos cada un deles, o cambio vai ser automático, vale? Entón xa teríamos aquí o en galego, vale? Aceptamos aquí as cookies, vale? Vale, entón, no PAC, ao igual que na intranet, podemos realizar distintos tipos de buscas, vale? En primeiro lugar, teríamos unha busca simple, que simplemente non ten moito detalle, sería buscar por palabra-chave, e tamén podemos facer unha busca máis exhaustiva realizando unha busca avanzada, vale? Entón, imos explicar primeiro a busca simple, entón, para facer unha busca simplemente hai que utilizar esta caixiña de aquí. E aquí temos un desplegable que nos vai permitir filtrar pois porque queremos buscar, non? Se o deixamos así por defecto vai buscar por palabra-chave. Entón, pero se queremos podemos buscar por título, por autor, por materia, polo ISBN se o coñecemos ou o ISSN, por series ou pola asignatura topográfica. Vale? Por exemplo, se queremos buscar a palabra, deixámolo como está, xa por defecto, e buscamos, por exemplo, a palabra natureza. Xa temos aquí. Vale? Entón, vamos a ir ou a intro. Vale, entón, este tipo de busca vai devolver todos os documentos que teñan a palabra natureza, neste caso, consignada nalgún campo da ficha catalográfica, é dicir, do rexistro bibliográfico. Vale? Se, por exemplo, pusésemos natureza como materia, pois vamos a ir. Vedes que os resultados cambian, vale? Porque estamos filtrando xa pola materia. En vez de, xa non está recuperando natureza en calqueira campo, senón que é únicamente no campo materia. Vale? Entón, máis cousas. Vale, a busca simple simplemente utilizar o caixiña que está aquí sempre disponible, pero logo podemos facer a busca avanzada e podemos facelo dende calquera punto, é dicir, podemos acceder dende aquí, dende esta ligazón ou dende o inicio, vedes que a ligazón segue estando no mesmo lugar, vale? Teríamos aquí a busca avanzada. Por exemplo, imos amosar a busca avanzada, vale? E aquí temos, pois, para facer unha busca máis exhaustiva. Entón, por exemplo, podemos combinar distintos campos, vale? Sabedes, por palabra-chave, por materia, título, autor, polo editor, pola localización do editor, polo ISBN ou polo código de barras se coñecemos. Vale? Entón, se queremos, por exemplo, buscar por palabra clave, igual que na busca simple, pero queremos que o ítem que nos devolva a busca sexa prestable,
vale? Teríamos que seleccionar aquí entre estas opcións porque podemos refinar polo tipo de ítem que queremos atopar, non? Vale, entón daríamos ya busca. Vale, e os resultados da busca vedes que cambian con diferenza como fixemos a busca simple. Vale, entón vai nos recuperar todos os ítems de tipo preestable. Se queremos volver a busca avanzada, pois volvemos a dar aquí. Por exemplo, podemos buscar tamén polo... podemos buscar tamén, bueno, aquí tedes unha pestana e temos aquí outra. Isto vai recuperar en función de no momento no que cataloguemos utilicemos a plantilla adecuada, vale, para o tipo de material que se está a catalogar. Entón, que saibades que neste tipo de busca podedes refinar tamén tanto polo tipo de ítem como polo tipo de material. Vale, entón, por exemplo, podemos buscar pola palabra, outra vez imos volver por natureza. Tamén podemos poñerlle aquí, como vedes, podemos especificar un rango de data de publicación, o idioma tamén. Podemos especificar un nivel académico. Imos cambiar en vez de natureza, imos poñer medio ambiente, por exemplo. Vale. E imos poñer tamén polo nivel académico, pois a ver se atopamos algo. De tipo preestable e busca. Vale, como fixemos xa unha busca máis específica, xa nos avisa o PAC que a busca pois tivo 14 resultados, é dicir, co nivel académico especificado de primeiro e segundo da ESO, que se son de tipo preestable e que teñen que ver pois co medio ambiente. Vale? Aquí á esquerda temos unha serie de facetas, vale, que vai nos permitir refinar a nosa busca, vale, xa sexa por autores, en principio aquí aparecen estes 5, pero se lle damos a mostrar máis, vale, aparecen todos os autores da busca que fixemos, vale. Despois tamén podemos refinar por lugares, por materias, amosar máis. Vale, teríamos todas estas materias. Por nivel académico, neste caso, o filtramos, especificamos que queríamos que fose de primeiro ou segundo da ESO, e por iso nos aparecen, como vedes, todos os rexistros veñen con esa audiencia, non? Con ese nivel académico, perdón. Entón, vale. Por exemplo, imos facer outro tipo de busca avanzada, porque aquí, se vos fixades, a parte destes 3 campos, temos o botonciño de máis opcións. Vedes que se expanden pois un pouco máis os campos e, por exemplo, podemos buscar por autor, Pepe, e tamén poderíamos buscar pois por bolechas. Vale, vamos a buscar. E, bueno, a nosa busca pois tivo estes 2 resultados, vale? Tamén podemos utilizar o botonciño de máis opcións, se poñemos por autor, e aquí temos estas 3 opcións que son operadores booleanos e podemos especificar e restrinxir o que non queremos atopar. Por exemplo, entón non nos vai a recuperar nunca o autor de Pepe Carreiro, pero si os que se chamen Pepe, vale? Como é o caso, neste caso, os resultados que máis abondan
son os de BP Carballude, vale? O mesmo temos aquí, sempre á esquerda, as facetas para filtrar, vale? Neste caso non especificamos o nivel académico, entón poderíamos tamén filtrar aquí. Se non o fixemos na busca anterior, podemos facelo agora, vale? Os resultados pódense ordear tamén, vale? Por autor, por relevancia, por sinatura topográfica, por datas, vale? Vale. Máis cousas. Se queremos acceder ao detalle dun rexistro bibliográfico, o único que temos que facer pois é pinchar no seu título, non? Que xa está marcado en cor laranxa. Entón, se accedemos aquí, accedemos ao detalle do bibliográfico. Entón, por defecto vaise mostrar a vista normal, vale? Pero podemos a nivel usuario é a máis adecuada, por así dicilo, non? Pero que saibades que tamén podes especificar se queremos velo como vista mar para xente experta ou pola vista ISBD, vale? Pero, bueno, por defecto todos os rexistros bibliográficos aparecen coa vista normal. Vale. Entón, estos, bueno, como vedes hai algúns campos que son navegables, que dicir, cando están en cor laranxa, quere dicir que eu podo, por exemplo, buscar pois pola serie. Entón, se lle dou a fora de xogo, pois vaime a facer unha busca coa editorial, vale? Coa serie, perdón. Neste caso, coa serie de fora de xogo, vale? Todos os rexistros que nos recupera son desta serie, vale? Despois, bueno, vou volver a entrar aquí, neste mesmo, por exemplo, vale? Como vedes, esta sería parte do rexistro bibliográfico e aquí abaixo teríamos pois os exemplares dispoñibles, vale? Entón, pois neste caso aparecería pois o tipo de ítem de que se trata, neste caso prestanse os tres, a súa localización actual que se estamos no pack do noso centro sempre vai aparecer o nome do noso centro, vale? A asignatura topográfica para poder ubicalo e saber onde se atopa na nosa biblioteca, número de volume, a súa disponibilidade, se está prestado ou non. Se estivese prestado, aparecería aquí nesta columna de data de vencemento a data ata que está prestado, vale? E datos do exemplar. Despois, esta información deste rexistro pódese guardar, vale? Si podemos guardalo con estes formatos, vale? Tamén podemos imprimir, e se lle damos a imprimir, o que nos fai, vale, pois é crear un PDF, porque sabedes que está como guardar como un PDF, un PDF coa información dos 3 exemplares que hai disponibles, bueno, disponibles ou non, vale, neste caso están os 3 disponibles, o título, o autor, bueno, a ficha bibliográfica, vale, entón isto podémolo guardar e podemos imprimilo se queremos, vale. Despois, aquí, unha vez estemos no detalle dun rexistro bibliográfico, tamén podemos navegar polos resultados, vale? Podemos volver aos resultados, podemos darlle ao anterior resultado, xa vedes que nos aparece aí unha mini lenda, vale? E podemos ver o seguinte, vale? Se lle damos, bueno, vai un pouco lento. A ver se carga. Non debería tardar tanto, a verdade. Vale, o anterior
abrindo nunha pestana nova, vale, mentres este carga ou fai o que queira, vale, pero que saibades que podedes navegar, vale, e podemos volver aos resultados da busca que fixemos. Vale, e temos aquí a busca, neste caso simplemente lle din a que me recuperase os libros da serie Fora de Xogo. Vale, outra cousa relacionada aquí co PAC é que dende o PAC os usuarios poden consultar os contidos das listas públicas que da súa biblioteca. Vale, temos aquí arriba este enlace, neste caso, neste centro non hai listas públicas, así que vou abrir outro que sí que as teña. Vale. Xa vos digo, se coñecemos o enderezo do catálogo do centro que queremos consultar, podemos acceder a él sen ningún tipo de permiso nin nada. Vale, entón, como dicía, os usuarios poden consultar o contido das listas, pois se lle damos aquí a listas, temos aquí unha listaxe das listas de rexistros bibliográficos que conformou un bibliotecario, vale? Bueno, o bibliotecario do centro. Entón, temos aquí unha vista previa, pero podemos darlle a ver todo, vale? Entón, aquí levaríanos a esta pantalla, que é unha pantalla así moi sinxela de listas, todas as listas que se poidan ver van a ser públicas, se son privadas únicamente se van poder ver dende a internet, pero ao estar visibles para todo o mundo teñen a condición de públicas. Entón, en este caso temos pois 3 columnas co nome da lista, vou poñer en galego, o nome da lista, pois o contido, é dicir, o número de exemplares que ten cada unha das listas creadas e o tipo, que sempre vai ser público porque senón non estaríamos a ver, vale? Entón, para acceder ao contido da lista, teríamos que pulsar no título do nome da lista, vale? Entón, o que nos aparecería son todos os rexistros bibliográficos que forman esa lista. Entón, esta lista podemos ordeala pois, por orde predeterminado, por autor, por título, por sinatura topográfica ou por data, vale? E despois teríamos tamén ascendente e descendente. Vale, non, respondendo aquí a pregunta, as listas accedín dende aquí, vale? O que pasa é que este centro no que estábamos ando antes non ten listas públicas, non as creou. Entón, fun a outro centro que tamén ten outro enderezo, como vedes cambia un a outro, vale? Segundo o nome do centro, e aquí arriba damos a listas públicas, temos estas, e se lle damos a ver todo, levanos aquí a esta listaxe de listas, vale? Entón, para acceder a unha lista en concreto, accedemos aquí ao nome da lista, vale? Aquí teríamos todos os rexistros que conforman a lista, como dicía antes, vale? Vale, o que dicía antes, podemos ordeala por autor, por título, vale? Entón, se ordeamos por autor, vedes que vai cambiar a orde, ou non. Vale, aí. Cambiaina por título, vale? Entón, aquí con esta lista podemos descargar esta lista, podemos imprimila, vale? Podemos seleccionar todo ou limpar todo. Se lle damos a descargar lista, sáltanos este cuadro e podemos escoller o formato, vale? Isto é pois para xestores de referencia, vale? E nada, despois podemos, para imprimir a lista, para guardala así sen máis, damoslle a, creo que lle din aí, a imprimir lista, vale? Vale. Ábrenos nunha pestana nova, vale? E igual que antes, vou quitar isto,
guardar como PDF, vale? Entón, aparece pois a imaxe da cuberta de cada un dos rexistros, o título, bueno, uns datos mínimos onde están os exemplares e demais, vale? Entón, tenemos aquí, aparecen ordeadas pois como as pusemos, non? Como seleccionamos aquí neste desplegable, vale? Máis cousas. Vale, se volvemos aquí á pantalla principal, encoja. Vale, as listas faríanse dende a intranet, vale? Simplemente podes facer unha busca e ir seleccionando os rexistros que queres engadir á lista, vale? Vale, aquí vou volver aquí a Fernando Esquío. Vale, na páxina principal temos aquí por defecto dous boletíns, vale? Que serían os máis prestados neste centro e as novas incorporacións, vale? Estos son dos boletíns que se mostran aquí en forma de carrusel e podedes navegar polos títulos con estas flechiñas, vale? Isto podedes configuralo vos, explicarase noutro webinar, pero que saibades que sí, que por defecto no voso pack van a aparecer os máis prestados e as novas incorporacións. Vale, entón nada, navegamos aquí con estas frechas e tamén podemos acceder ao contido destes boletíns pinchando, bueno, podemos pinchar nun rexistro se queremos acceder ao detalle. Vale, accederíamos aquí e se queremos ver todo o contido deste boletín, pois teríamos que darlle a máis prestados no IES Fernando Esquío. Como vedes, bueno, todo o que este así en cor laranxa normalmente significa que é navegable, vale? É dicir, podedes pinchar nel e vaivos levar a algún lado. Entón, este boletín, xa vedes, é o de máis prestados, ten aquí esta descripción de que son os documentos máis prestados e amósanse pois todos estes rexistros. Vale, o criterio que sigue é dende que comeza o curso, por eso pode que non vos teña moito sentido que sexan os máis prestados, vale? Entón son os máis prestados pois ao mellor dende setembro, dende non sei exactamente que día, pero non é anualmente, vale? É por curso. Vale, despois con este contido dos boletíns podemos filtrar os resultados. Bueno, podemos velo así ou así, vale? En forma de cuadrícula ou de lista. Tamén podemos filtrar os resultados do noso boletín. Entón teríamos estes filtros que son dinámicos, vale? Isto que quere dicir? Quere dicir que se establecemos algúns criterios, como por exemplo, libro en galego e un ano en específico, se non hai rexistros que coincidan con estes filtros non os vai recuperar, vale? Entón, imos probar así, damoslle a aplicar. En este caso, pois o boletín mostranos un, vale? Podemos cambiar os filtros ou quitalos, pois, por exemplo, se non queremos se queremos que saian todos os anos, pois quitamos este, e xa vedes que xa nos aparecen máis resultados, vale? Vale, máis cousas. Aquí tamén temos a opción de explorar por xerarquía, vale? Que temos aquí disponible no menú superior do pack. Entón, se lle damos, vale? Móstrase unha pantalla con explore o noso catálogo coas divisións principais do catálogo en base á CDU, vale? Como vedes, están numerados e ao pulsar sobre cada un deles van a aparecer as subdivisións correspondentes a ese número da CDU. Por exemplo, pois se clicamos no 9,
van nos aparecer pois o 92 biografías, 93 historia, 94 historia de España, máis en concreto, 94 historia de Galicia, vale? 91 xeografía e viaxe. Se nos lle damos a historia, vale? Vai nos recuperar os rexistros do catálogo que teñen a CDU consignada pois no campo 080, vale? Senón non é o criterio que sigue para poder explorar por xerarquía. Vale, entón simplemente podemos acceder aquí a calqueira das subdivisións, vale? Por exemplo, pois medicina e saúde. E vai nos pois, recuperar neste caso 57 resultados. Vale? Despois, vale, máis cousas. Os contidos que están, vou volver a outro, os contidos que están nas listas, por exemplo, se accedemos a unha lista, vale, e accedo a un rexistro bibliográfico, en concreto, aquí non sei por que non carga a foto, vedes que aquí aparece esta opción que listas nas que aparece este ítem, vale? Un mesmo rexistro pode aparecer en varias listas á vez, vale? Simplemente aparecerían os nomes das listas nos que está incluído este rexistro. Vale? Este rexistro tamén podemos compartilo pois, con distintas redes sociais como son Facebook, pois, LinkedIn e Twitter, ou por correo electrónico tamén. Vale? E despois, pois non sei se basicamente o pack ven a ser isto. Non sei se tes algunha dúbida, se foi moi rápido, se queredes que repita algo. A ver, vou ver. Dende o pack non podedes imprimir listados por CDU, simplemente dende o pack o que podedes explorar por xerarquía, incluso pois buscamos o 3, ciencias sociais, e queremos pois non sei, todos os libros de política. Vale, pois teríamos todos estes resultados e podemos pois con esta información, claro, aquí non podemos facer moito, simplemente o que isto é a nivel informativo, é para que naveguedes e vexades os contidos que tedes no voso, bueno, que vexan os usuarios o contido que hai no voso centro, vale? Entón, dende intranet seguramente poidades imprimir as listas. Vale, entón, bueno, isto é todo sobre o pack. Outra cousa que esqueci mencionar, como vedes aquí arriba, aparece este botonciño de historial de busca, vale? Isto está aquí porque fixemos xa un par de buscas, entón se non nos lembramos de algún resultado que nos gustou, pero xa non sabemos como acceder a él, pois se lle damos aquí a historial de busca, pois neste caso devólveme estes, pero por exemplo aquí, porque é onde fixemos as buscas, aquí teríamos todas as buscas, vale? E os resultados que atopamos en cada un deles. Vale, podemos eliminar todas estas buscas seleccionando todo, vale? Entón, está seguro que quere eliminar o seu historial de buscas, aceptar. Vale, entón xa non teríamos máis historial. Vale, despois, o pack, bueno, de momento está pechado, pero está previsto que se abra para que os usuarios poidan acceder coas súas credenciais e consultar pois as súas reservas ou as notas que se lle poidan poñer, vale, pero en principio de momento está pechado. Entón, bueno, non sei se tedes algunha dúbida máis sobre o pack, se non pasamos á segunda parte do webinar, que é sobre os informes de reservas. Entón, para isto teríamos que, bueno, pechamos estes dous e acceder a intranet. Ai, non.
Vale. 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 Entón, bueno, como xa sabedes que vimos no outro webinar, existen un módulo específico para execución e descarga de informes, que sería este, pero nós neste webinar imos nos fixar nos informes de circulación. Vale? Entón, en concreto nestes 4 de aquí, que serían cola de reservas, reservas para preparar, reservas para retirar e ratio de reservas. Entón, nada, como vos dicía, para acceder aquí a estes informes que non teñen nada que ver cos que aparecen aquí, simplemente temos que acceder ao módulo de circulación, xa sexa neste botonciño ou aquí arriba. Vale? Entón, vale, imos explicar un pouco o de cola de reservas, o que nos vai mostrar van ser as reservas feitas na biblioteca que non están en agardando, vale? E que están disponibles nese momento para ser prestados. Entón, basicamente, o que vai devolver este informe son os resultados de cando se devolva un exemplar que estaba previamente reservado e se ignore esa reserva. Vale, entón, hemoslle dar aquí. Entón, para poder executar este informe, temos sairnos aquí con la de reservas, a nosa biblioteca, non nos vai sair máis bibliotecas, e teríamos que dar a enviar. Vale? Neste caso, bueno, como esta é unha contorna de probas, pois non aparecen moitos resultados, seguramente no voso centro, cando fagades, aparezan máis, vale? Entón, neste caso, pois o que vos dicía, temos as reservas que cando se devolveron non se aceptaron, vale? O que se fixo foi darlle a ignorar. Entón, teríamos, bueno, vemos a información en diferentes columnas e temos pois o título, vale? A colección se a tivese, o tipo de ítem, se é prestable ou non, a súa asignatura, o número de volume, o seu código de barras, o usuario que o reservou, bueno, o lugar e a data da reserva. Vale, entón, esta información tamén podemos, bueno, se non nos interesa, por exemplo, visualizar a información deste campo, podemos quitalo así, vale? Contra ese, bueno, expándese neste caso, e podemos, pois, filtrar o que non queremos que se vexa, vale? E se lle volvemos a dar, volven a aparecer. Vale, despois esta información podémola descargar como un Excel, vale? Se nos descarga aquí abaixo no sitio por defecto do noso ordenador. Tamén podemos descargalo como CSV, vale? O mesmo, podemos copiar esta información e como vedes aparece esta mensaxe copiar a portapapéis, vale? Entón, se estamos conformando un documento de tipo Excel, pois podemos copiar esa información nas filas, vale? E podemos tamén imprimilo, vale? Se lle damos a imprimir, pois o mesmo de antes, o que fainos xéranos como un documento PDF con esta información destas tabuas, vale? Non a imos guardar, pero bueno, que saibades que isto é a información que sae no informe de cola de reservas. Se volvemos, bueno, podemos volver aquí a circulación, imos ver agora este de reservas para preparar, que é un informe moi similar ao de arriba, vale? Entón, basicamente é o mesmo, coa excepción de que permite filtrar os resultados en función dun rango de datas. Vale? Como vedes aquí, establecesenos estas datas por defecto, vale? Entón, nos o que, para que nos recupere os resultados, imos poñer, pois, así, vale? E a data final, pois, sería a data de hoxe, vale? E dámoslle a enviar, porque polo de agora non se atoparon ítems. Entón, dámoslle aquí a enviar. Vale? E neste caso, pois o mesmo, é unha reserva que se fixo aquí, primeira data de reserva, o 7 de outubro de 2022, que se ignorou e que está aquí pendente todavía.
vale? De feito, se clicamos no título, porque podemos acceder a él, pois vemos que o seu estado pois está reservado para entregar neste centro, vale? Pero como non se confirmou, non está. Tamén podemos cancelar esta reserva, vale? Temos aquí este botonciño e poderíamos cambiala. Tamén podemos utilizar esta especie de buscadores e filtros, por exemplo, xa vos digo, esta é unha contorna de probas, pero se tivésemos moitas reservas pois e queremos buscar a nome de quen, pois poderíamos buscar por Xoán e recuperaríamos únicamente esta, vale? É o mesmo polo título. Vale? Aquí temos estas frechiñas tanto arriba como abaixo que podemos navegar por elas, temos un buscador tamén, podemos tamén especificar cantas entradas queremos que se amosen por páxina, e o mesmo de antes, a visibilidade da columna, se non queremos ver pois numeración disponible, porque queremos usuarios con reservas e retirar estes ítems, vale? Entón, fansenos máis grandes as columnas para amosar só a información que queremos ver, a información que máis relevante nos parece neste momento. Vale, entón xa nos de aquí o sistema que as seguintes reservas non se completaron, entón que as procesemos, non? Que as busquemos, as devolvamos, as cancelemos ou fagamos algo con elas porque están aquí pendentes. Vale? Entón, volvendo aquí á circulación, aos informes de reservas, teremos aquí o de reservas para retirar, que sería o terceiro informe, que este o que nos vai mostrar son todas as reservas que están confirmadas e que están pendentes de que o próximo lector, é dicir, o seguinte que o reservou, o recolla. Vale? Entón, vamos a dar aquí, reservas para retirar. Neste caso, temos 4 reservas en espera. Este informe está dividido en dúas partes, vale? Dúas pestanas, que sería as reservas en espera e as reservas para retirar en 7 días. Vale? Na segunda pestaña recolleríanse todas as reservas que estiveron esperando a ser recollidas durante máis de 7 días, pero que se excedeu o tempo máximo para recollelas, non? Entón, de momento aquí temos estas 4, que podemos, xa vos digo, cancelalas, podemos gestionalas, vale? Como queiramos. Vale, en resposta a non sei como colocar un libro en reserva, teño que facelo dende o código de barras do libro. A que te refires con en reserva? A ignoralo? Porque para facer unha reserva únicamente tes que acceder ao bibliográfico, bueno, a condición que se ten que dar é que estea prestado a outra persoa, vale? Neste caso, pois facer reserva, aquí arriba, vemos que este libro ten está esperando aquí por Araceli Cebrián Gómez e ademais ten outras 2 reservas con distinta en nesta orde. Vale? Aquí tamén poderíamos cancelar as reservas e demais. Vale? Entón, volvendo ao de antes, estamos en reservas para retirar, aquí. Vale, e despois faltaría o último informe de reservas, a ver. Vale, nada, simplemente acceder ten que estar prestado o teu usuario para poder reservalo e que non haxa máis ítems disponibles, por exemplo. E simplemente agardar a que o que teña prestado o devolva para que salte a reserva do seguinte usuario. Vale. O último informe que nos quedaba por mirar é o de ratio de reservas. Vale. Este informe o que nos vai dar é a información sobre o número de reservas que se fixeron sobre os exemplares, vale? Por defecto vanse establecerse pois taxa de reservas 3. Bueno, a finalidade un pouco deste informe é axudar na toma de decisións sobre o crecemento da colección, vale? Sobre cantos exemplares hai que comprar en función da súa demanda e demais. Entón, neste caso, bueno, xa vos digo que é un contorno de probas, entón, 3 aparece un único rexistro, pero se, por exemplo, poñemos 2 ou 1, vale? Van nos aparecer
ata, pois aquí, vou poñer un tamén. Vale. Entón, aparecenos aquí, bueno, podemos establecer a data, perdón. Por exemplo, se queremos a final do curso ver cales foron os libros máis demandados que se que tiveron que reservar máis, pois podemos establecer imos poñer, dende o 10 de setembro de 2022 ata o día de hoxe, vale? A información vai ser a mesma neste caso, porque xa son as únicas reservas que se fixeron. E bueno, como vedes aquí, o que nos pon 3 reservas, así se lle damos aquí na flechiña, ordenados ao revés, vale? Entón, como establecemos unha taxa de reserva de 1, vai nos aparecer de mínimo 1. Entón, vai nos aparecer todo. Neste caso temos o número de reservas feitas e o número de exemplares, o que fai é dividilo. Entón, como este reservouse 3 veces e únicamente hai un exemplar, o que nos aparece aquí de ítems necesarios é que hai que pedir 3 pola súa demanda, vale? Entón, a súa taxa sería de 3. Neste caso, as reservas foron 2 e únicamente hai un rexistro, co cal hai que pedir 2, vale? Simplemente o que fai é pois axudar un pouco a saber cales se temos poucos ítems para o número de reservas que hai para eses exemplares, vale? Aquí neste informe xa non nos permite quitar as columnas, como vedes, non temos esa opción, pero sí que podemos pois navegar por aquí, por previo, seguinte e demais, amosar as distintas entradas, claro, neste caso non ten moito sentido. E nada máis. Non sei se tedes algunha dúbida sobre estes informes, estes últimos informes que expliquei. Bueno, todo aquí. Bueno, vai un pouco lentiño isto. Vale. Nada, este é un dos informes que descarguei da cola de reservas, vale? Por se queredes tratar esta información de algún xeito. Como vedes, non sei se neste punto filtráramos algún tipo de eliminábamos algunha columna ou non, pero no caso de non visualizala non aparecería aquí neste informe que descargamos, vale? Da cola de reservas. Entón, bueno, non sei se tedes algunha dúbida sobre o que vimos antes do PAC ou dos informes das reservas. Se non queredes preguntar nada máis, se vos parece, deixámolo aquí. Ajá. Unha reserva dun bibliográfico prestado. Claro, no momento en que se devolva ese bibliográfico vai saltar, vale, vai saltar efectivamente, o que vai pasar é que vai saltar un cadro emerxente no que apareza que se quere facer con esa reserva. Por exemplo, imos ir aquí, circulación, reservas para retirar.
Vale, é que este está esperando, pero vou ver se atopo algún. Non sei se este usuario tiña algo. Non. Bueno, mira, neste caso sabemos aquí, este usuario ten unha reserva en espera, vale? Aquí na ficha do seu lector vai aparecer pois que está agardando este exemplar porque xa o devolveu a outra persoa. A persoa que o tiña prestado cando ela quiso levar en préstamo e non estaba dispoñible. Entón, na súa ficha, pois aparecería isto así, vale? Pero no momento de... Vale, aquí este ten dúas reservas, este de aquí. Se devolvemos este exemplar, copiar, que como vemos está prestado, saltaría esta mensaxe, entón, se lle damos a ignorar, automáticamente vai aumentar o informe de reservas, de cola de reservas e de reservas a preparar, porque son as reservas ignoradas. Se lle damos a confirmar reserva, pois simplemente confirma esa reserva e como bibliotecarios podemos avisar, pois xa sexa mediante correo electrónico ou mediante carta, como vexades vos, porque de momento os avisos non están dispoñibles en Coja, vale? Ou podemos tamén imprimir o recibo para levar xestión interna e confirmar, vale? Estes dous botonciños son o mesmo, só que este levaríanos pois a un cadro de diálogo para poder imprimir o recibo de que acabase de devolver este exemplar e que está reservado por este outro usuario, vale? Entón, se lle damos a ignorar, simplemente quédase así en stand-by, se lle damos a confirmar reserva, se accedemos a Araceli outra vez, veremos agora que ten dúas reservas, vale? Porque xa están confirmadas estas reservas. Entón, no momento en que se faga unha devolución, se xa tiña unha reserva feita, vai saltar esa mensaxe que vistes agora. Vale? De feito, aquí, se volvemos aquí, circulación, reservas para retirar, pois vemos que temos outro máis, a casa. Vale? Entón, aquí teríamos en espera dende este día, o día que se fixa a reserva. Bueno, como vedes aquí, temos distintas datas, vale? De outras ocasións, e cando se devolveron. Isto sería o día en que se devolveu e se confirmou esa reserva. Vale. Pois nada, algunha dúbida máis ou algo? Bueno, pois nada, se non hai ningunha dúbida, pois deixamos aquí este webinar e vémonos no seguinte xa, vale? Entón nada, moi boa tarde a todos e ata a próxima.